Bueno, a realidade é que non respondeu a moitas das preguntas que lle preguntei. Algúnas moi concretas, tan concretas como decirlle, no momento en que lle preguntei, se ten pensado exixir a devolución dos 15 millóns de euros ofrecidos aos centros segregadores. Porque con esa partida, señor conselleiro, se poderían cubrir moitos dos gastos que vostede dice que a crise obriga a recortar. Por exemplo, os libros de textos. Se poderían ampliar os fondos destinados á gratuidade dos libros de textos establecendo un sistema de préstamo. Sabe vostede canto ten que gastar unha familia para iniciar este mes de setembro o inicio de curso? Os diferentes estudios fan un cálculo en Galicia aproximadamente 720 euros. Ben, pois con ese gasto, a axuda máxima que vostede desaporta para poder iniciar o curso é de, nalgúns casos, a 90 euros, noutros casos, 170 euros. Hoxe, nunha entrevista na Radio Galega, vostede utilizando a súa retórica habitual, dixo que as axudas para os libros de textos podían chegar aos 250 euros, claro. Esas son as súas verdades a medias. As axudas de 250 euros son únicamente para o alumno matriculado en Educación Especial, que é un total de 1.322 alumnos, é dicir, o 0,65% do total escolarizado en centros públicos. Evidentemente, se si teñen unha axuda de 250 euros. Pero, en todo caso, ainda que unha familia teña unha axuda, a máxima axuda, non vai poder asumir ese custe de 700 euros que inclúe material escolar que vostedes decidiron este curso non cubrir. E claro, para poder ter unha axuda, axuda máxima, unha persoa non pode superar os 700, unha familia non pode superar os 700 euros de ingreso cada un dos membros. O sea que unha parella cun fillo ten que dedicar o soldo dun dos membros íntegro para poder iniciar o curso escolar. E co resto, cos outros 700 euros, ten que vivir o que queda de mes. Esa é a realidade que viven as familias galegas, señor conselleiro. E vostede fala de gratuidade solidaria. Ben, curioso término, chamarlle a eso gratuidade solidaria. A realidade, señor conselleiro, é que o curso escolar se inicia con 63 aulas menos que o curso anterior, porque vostede as eliminou, as suprimiu. A realidade é que vostede pechou este curso 6 centros de ensino, outras 6 escolas que vostede pechou este curso. E a realidade é que nos seus 5 anos de xestión, vostede pechou 450 aulas públicas e cerrou 76 escolas públicas en Galicia. Esa é a realidade. E a realidade é que o curso comeza con 1.225 profesores menos que cando vostede chegou ao goberno. E iso son as súas cifras, porque as cifras que manexan outras organizacións en base aos seus estudios e aos concursos de traslado son moi superiores. Eu me limito a dar as súas propias cifras. E vostede fala de ensino competencial, isto que é unha nova corrente pedagóxica, porque eu en ningún manual escoitei falar do ensino competencial. O ensino poderá ser, o aprendizaxe poderá ser significativo, individualizado, constructivista, pero competencial, que lles van ensinar os nenos na escola a competir. É iso o que quere decir? Porque non entendo. A non ser que vostedes, no seu, digamos, nicho de saber, teñan creado por si mesmos unha nova corrente pedagóxica, e animo a que publiquen, e probablemente seguidores con ese nombre non lle falten dentro das súas líneas. A realidade é que este ano temos 1000 mestres que imparten máis dunha asignatura. Mestres para todo. Mestres que dan matemáticas, mestres que dan latín, grego, da igual, completan horario. Se na súa materia non o completan, vostede lles dá que facer. Pero a calidade do ensino se ve evidentemente degradada. A realidade é que máis de 400 mestres e mestras dan clase máis dun centro. Van coa súa mochiliña, cos seus libros, luns, martes, nun centro. Martes e mércores noutro. E o vendres nun terceiro. Esa é a calidade educativa que vostede está establecendo. E a realidade é que o ensino se precariza. Porque cando vostede chegou ao goberno, había un 5% de porcentaxe de profesorado interino e o duplicou. Estamos nun 10% de interinaxe. Esa é a realidade da súa xestión. E o rei, ao Felipe VI, que está vostede tan contento de recibir, ponlle a zomba vermella. Pero analice a problemática que ten o sistema educativo galego e intente que el lle ofrezca algunha solución, xa que vostede non a ten.